Nas pradas de abastos a xente segue buscando peixe, pero moitos queixanse dos prezos, especialmente cos temporais que dificultan a pesca. A suba dos prezos do peixe continúa a preocupar aos consumidores nas prazas de abastos. Moitos afirman que os prezos están demasiado altos, especialmente tras os últimos temporais que están a dificultar a captura do peixe. Bueno, están un pouquiño subidiños, pero bueno, normal co temporal que hai. Pois carísimos, están carísimos. Subeu moitísimo, o peixe subeu un montón. De feito, tamén con estes temporales é imposible que haxa peixe, porque os mariñeiros non salen. Os precios, a verdade, en todos os eidos están altísimos. Xa peixe, xa carne, de todo. Mal. E non só son os consumidores os que o din. Dende detrás dos mostradores, as propias vendedoras aseguran que a venta de peixe está sendo complicada. O produto é escaso debido aos temporais, o que provoca que nas prazas de abastos non se perciba moita xente. Todo o contrario, están moito máis vacías. Non, porque a xente pensa que non hai pescado. Hoxe ainda se ve un pouquiño de xente porque hai mercadillo, quedouse un pouquiño e veu. Pero ayer, nada, moi pouquiño pescado saleu, A pesar desta falta de presenza nas prazas, a veciñanza que acode faino con ideas claras. O xurelo, a raia, o abadeixo e incluso a faneca son algunhas das especies estrela que os consumidores optan por escoller para levar a cabo as súas recetas. O xureliño, a faneca, de feito levo ahora. A min o peixe que máis me gusta é o abadexo, A mí gustame moito a raya. Moitísimo, me encanta a raya, sí. Dende os postos afirman que en xeral o peixe miúdo para fritir solicítase con frecuencia, pero non hai tanta variedade. Preguntan por peixe miúdo para fritir, que é o que non temos. Temos solla, faneca, bueno, hai un pouco de variedade, pero non hai, por exemplo, xurelo pequeno, xarda, xurelo para o forno, ese é o que máis queren e nada, deso non conseguimos nadiña. A situación continuará incerta para consumidores e vendedores ata que melloren as condicións meteorolóxicas, o que se agarda aconteza pronto para facilitar a recuperación no abastecemento de peixe e aliviar os prezos.